Todo mal. Benvidos a un novo programa de Todo Mal, donde hai un señor que nunca fai a cama e unha chavala super simpática. Gracias polo de simpática. Bueno, pois hoxe estamos aquí para falar de cousas que van pasar este mes moi importantes. A primeira delas é que para a semana é Acción de Gracias. Entón, vamos a falar de como se celebra a Acción de Gracias en Estados Unidos e vamos a imaginar como sería se esa festa se fixera aquí en Galicia. Diredes vós, como vamos facer isto? Pois vamos a usar o noso recurso máis preciado, que é poñer en Google To-do list, lista de cosas que hacer. Saberíasme explicar o que é Acción de Gracias? Supuestamente é un día no que das as gracias pola cosecha e por todo o ano anterior. Ujú, E entonces antes os colonos dabanlle comida aos indios. Entonces, ajá. versión galega sería, dar as gracias pola cosecha anterior, o sea, polo bo verán de verbenas que tuvemos, e darlle, comida aos indígenas sería levarlle comida a Portugal. Vale, eso para a xente que teña que dar as gracias. Para min, celebrar o Día de Acción de Gracias sería máis ben celebrar o día de ir todos a tomar polo cu. Claro, porque é Vale, é un error de concepto. En Estados Unidos dan as gracias, en claro. Galicia non se darían as gracias. Sería o día de Mandar a merda a todo Cristo. porque non hai nada máis galego que che caia mal a xente e invitala a comer. E o día de acción de gracias é moi común que hai un partido. Entonces sempre en todas as series de fútbol americano, entonces todas as series e todas as tal hai que os homes se quedan a ver o partido mentras as mulleres traballan, que é algo moi machista que nunca pasaría en Galicia. No. Entonces, un En Galicia partido non gusta nada o fútbol, no, o que non gusta nada o fútbol. Xa avisou este fulano que cando empece o mundial acabamos a gravar nada. Debe ser este o último vídeo, creo. eu non avisei, eu amenacei, que non me dices velo pelo. Eh, entonces, claro, é normal que se paralice ao mellor o país por un partido de fútbol americano. Ahora, por un Celta Getafe, hai un desfile Ajá. con, Podía buscar personajes. unha foto? Hostia, moito traballo. Busca a ti e di que foto. A ver, é un desfile de Ponlle Thanksgiving Parade, creo que é en Nova York. quérenme dicir que en Acción de Gracias o que se fai en Estados Unidos é isto. Eso es, Fan eso es, un desfile con muñecos que nada teñen que ver, o sea, con poñen nada, a Hello Kitty, poñen aos pitufos, un payaso e a Papá Noel. que ven despois, que é como, non sei. Parece isto un sketch do Land Rock, non ten sentido. Que ademais, Thanksgiving é, o sea, acción de gracias, xa se me escapa o inglés, perdón. Ai, xa sei, estuveche 5 minutos falando inglés e agora xa confundo as palabras. Un idioma que non sei, que é o máis gracioso. Meten unha cousa, o 24 de novembro meten a Papá Noel, que ven despois, que ainda falta un montón. Quen sería tan loco de antes de decembro poñerse a facer cousas de Navidad? Pero a quen se lle ocurriría? Quen Ai, estaría sí, tan sí. chalao de encender unhas luces un 20 de noviembre? A miña pregunta é, se Ujú. fixera este desfile, en Galicia, que desfilaría? Hombre, protección civil fijísimo. Pois temos segurísimo. Protección Civil vai non só Protección Civil desfilaría, decir, Protección Civil organizaría o desfile e Ujú. despois, irían co seu traje de gala, a chaqueta Claro, naranja, a chaqueta outros naranja, desfilando. O sea, te habría doble de Protección claro, Civil. claro. Que máis desfilaría? Sí, sí, e ademais que como que van todos en comparsa, non, facendo o mesmo movemento, non? Ujú. Protección Civil irían todos á vez dicindo: "Aparca aquí, aparca aquí, aparca aquí". Irían á vez os 10 primeiros pasos, despois cada un iría polo seu lado, que é Protección Civil, que a ver, que tampouco cobramos todos, que algún ben voluntario e eu Pois, conozco un que se apuntou en Protección Civil pola chaqueta, que se apague. e cando lle deron marchou. Home, claro. Eso pasoume a min unha vez no traballo. Se sabe la verdad. Deronme como un jerseycito súper abrigosito, súper, súper, súper abrigosito. Me fun traballar un día con el e non volvín.
Pero, E agora teño un jerseycito que é super abrigoso. claro. E para ir á horta a apañar a erva e tal, está guai. Sí, sí, sí. Ou a salir, pensas que non che A sirve. ver, para apañar a erva que a apañe. Bueno, Di que pon o jersey para apañar a erva e o que paña unhas borracheras que non pode con elas. A ten máis banda, destilería. a banda. A banda Que non banda? pode faltar. A banda do pueblo. No, A os banda Dalton, non te joden. Que banda vai ser? a banda municipal. Claro, Vale. a banda de Calo, por exemplo. Vale, a banda de Calo tocando Paquito el chocolatero. Obviamente. E moi importante, que como isto se debe ser pola mañán, a banda todos con gafas de sol, porque ¡Hombre! ese é algo que non falta na banda, que todos van con gafas de sol, porque o día anterior, Certo. me fai moita gracia os da banda que primeiro montan banda e vanse facendo maiores e depois xa se quitan as caretas e montan unha charanga. Porque o día de tocar é para beber, non aquí de tonterías. Vale, entón iría unha banda, cacharanga tamén seguramente, con Claro, protección doble. civil, e quen máis? As autoridades, non? As autoridades son moi importantes que van ao pé do desfile. Neste caso, a autoridade máxima sería, por exemplo, O veterinario. Non hai autoridade maior nos pueblos de Galicia que o veterinario. Pasa o veterinario e todos esos cuadres. Ai, metimos o dedo no ollo. Ai, tía. Chora mollo ahora. Vale, que autoridades máis habería? que máis autoridades hai? Home, o concejal de urbanismo. Tamén con gafas de sol. Que primeiro vai tocar a trompeta na charanga e despois vai de concejal. Sabes que pasa? Que ao mellor o señor alcalde non está no desfile porque está esperando na casa do concello para dar o pregón. Porque quen daría o pregón de Acción de Gracias? E daí o pregón, home, os tonechos fijo. Os tonechos están separados. Temos que falar a co que hai agora. Vale, co que hai agora o pregón darío Luís Zaera. A persona máis centrada de Galicia. Se Luís Zaera dá o pregón de Acción de Gracias, empata con Navidad. Porque tira, Luís, tira. No, sí, tira. Ahora metémonos no 7 de decembro, ahora tira, ahora tira. Mas quen lle podería facer o pregón tamén? Quen? Eva Iglesias. No, Porque Eva Iglesias fai pregóns. no. Que corriráselles o todo a Eva Iglesias? Ou escribiralles algo? Non sei, por se acaso para contratacións. Se queredes que vos escriban pregóns, contratación, aí arriba. Aí. Cobra pouquísimo. Non era... A parte de boa, moi barata. Apretada un pouco que vai gratis. Como sea a festa de algo de comer, vai pola comida. Claro, é que o peor é que eu non podo ir polo bocadillo a facer pregóns nin a traballar en ningún sitio, porque son vegetariana, que bocadillo me vou a andar aquí en Galicia? O sea, é que hasta son muerta de hambre para traballar. O bocadillo dos vegetarianos. Pan. Bueno, seguimos co desfile. No desfile temos Protección Civil, a banda, as autoridades, o exército. Cal é o exército de Galicia? O Exército de Galicia... As orquestas. Non, son os nosos marines. O sea, a xente máis preparada, a que máis sufre. Home, vou che dicir unha cousa, non hai xente con máis músculos en Galicia que os dos No, exércitos. é dicir, ti ahora mismo invádenos, eu que sei, Soria. Turquía. Fomos cada unha ao seu sitio. Vale, invádenos os turcos. No, esos turcos que din, pero que me cago en Dios estades ahora poñendo o pelo aí en Pontevedra que antes tiñamos aquí o negocio. Normal, que se cabrean. Espera, escoitame unha cousa. Se nos invaden os turcos, van traer kebabs e poñerlle pelo a todo Cristo. A ver se nos compensa. E telenovelas para vellas. Hostia, abrid as portas da muralla, que pasen os turcos. Sabes que pasa? Que se entran teñen que entrar por Ourense e para chegar á Xunta flipas de Ourense. Vai ser unha invasión lenta,
pero conveniente. Bueno, de que estamos falando? A ver. Que o noso exército, o noso cuerpo de élite, igual que en España teñen a legión, nós temos a orquesta. Sí. Entonces deberían ir os do Olympus, non? Os do É que xa ten nombre de cuerpo de élite, Olympus. Olympus. Os do E veñen Olympus. os do Olympus. E farían o seu baile de depois a París. Ti sabes E que todo. estes policías de moi alto rango, non sei como se chaman, que, bueno, que son corpos de élite, merda, quixen decir adéstranos, por querer falar ben gallego, entrénanos. Así non entrénanos de forma moi fuerte, que é que ao mellor collenos de noite ás 4 da mañá, tíranos no medio do mar, teñen que saber volver a bueno, á casa, sabes? É verdad, eso escoitacho algunha vez. Coño, mala. Sí, pero non creo que sirva no medio do mar porque fogan, hostia. No medio do mar, saibanos no medio do mar, ou do monte ou do mar, onde queiran. E teñen que saber volver á casa en menos de 24 horas. Imagínate que lle faz eso aos do Olympus. Que os colles ás 4 da mañá, e os ceibos nun campo da festa, e en menos de 24 horas teñen que conseguir encontrar unha persona Sí. sobria. Son capaces, porque son como os cans, oriéntanse sin nada. Pero o que é máis fácil é que collas a alguén dunha orquesta, o solter na casa e en 24 horas é capaz de escapar. Eso sí que o dan feito, pero sin ningún tipo de problema. Sabes que o rei de España é generalísimo de todos os ejércitos. É dicir, está por riba de todo. Quen estaría por riba de todas as orquestas? Quen sería o gran capataz? O Ora, nun capataz. da Home, da verbena galega? eu creo que sería super Piñeiro, que os leva sempre aí a bamboleo. É o que lles dá de comer no inverno. Gracias a Piñeiro sigue habendo verbenas. Porque claro, no verán teñen onde traballar, pero quen lles dá de comer no inverno? Quen fai que non morran cando veñen as xiadas? Piñeiro. Alguén máis iría no desfile? Mm. Home, sempre vai o rei, non? Un presidente, un rei. Claro. Bueno, Aquí. non veo desde fora. Quen sería o rei de Galicia? Home, o rei de O Galicia. rei ou a raíña? O rei ou a raíña de Galicia. Que nós en Home, Galicia eso, para mí a raíña de Galicia é Pili Pampín. Pili Pampín, efectivamente. Pili Pampín ten, creo que 50 anos menos que a reina de Inglaterra que morreu. E válelle a mesma roupa. E é o rei, porque claro, non vai ir o marido de Pili Pampín, que non hizo méritos. É que é Nada, verdad. con sorte. Bueno, pero é o rei con sorte, vale. Con moita sorte. Con moita sorte, ten a sorte de estar casado con Pili Pampín. Pero digo que non, aquí en Galicia non vale nacer e ya, hai que facer méritos, como Pili. Vale, hai que facer méritos. A Que se min gusta curteu eso. durante anos na verbena, merecerse o ser a raíña de Galicia. Vale, entón Entonces, o mérito é curtirse na verbena. no, aportarlle a Galicia. Por exemplo, eu, Porque senón o rei tería que ser Víctor Fábregas. claro, se for si é por curralo de festa, Víctor Fábregas Claro. sería. Entón, en Pili Pampín temos quórum de que sea a raíña de Galicia. Sí, sin Eu dúbida. poñeríalle de rei a Pili a Mario Casas. Que Ah. é galego de rasquis, pero creo que Pili mereces un piponazo. É máis que sempre hai como unha persona moi interesante na realeza, non? Que é ou só o rei ou a reina, é como moi interesante. E outro é un pringao. Neste caso Claro, sería Pili a é importante e o importante outro o e outro pringao en que está plan, para as fotos. efectivamente. Claro. Sería creo que si Pili Pampín e Mario Casas se deitan, Mario Casas aprende un par de cousas. Por mí faltaría unha cousa, Ajá. que é que debería de estar emitido pola TVG en Luar. Sabes, como especial 25 de xullo, como especial Noite Boa e campanadas, todo eso, pois debería de emitir o Luar. Pero digo que faltaba unha cousa, Cal? que na foto que ensinaches de antes, había un muñecos hinchables. Entón, en Galicia, que un bonecos sería. Tería que haber un boneco de As Cantareiras de Argullo, non? Eu creo que sí. Ti a quen poñerías de boneco Eu hinchable? poñería o símbolo do Xacobeo. Ou a Pilgrim. O Xabarín Club, non? O O muñeco do Xabarín. muñeco de O de Xabarín. Atilano. Buenísimo, Atilano, por supuesto. Entón debería haber un de Tonecho, o micrófono de Galloso, un de Son Goku, clásico. Pero sería un Son Goku mal, non como estes
estes muñecos que hai en Sol, en Madrid, que son Bob Esponja borracho e cheo de golpes. Sabes, este sería Son Goku que non sabería se é Son Goku ou Lidia Lozano. Entón eu creo que o desfile témolo completito. Está. Ora vamos a seguir a lista. O primeiro que di esta lista é que como que tens que facer unhas invitacións. Galicia mandas chamar a túa nai e listo. Non, Non sequera. Na miña casa, cando queres invitar a alguén a comer, esperas a que esa persoa pase pola casa e dicirlle: "Onde temos que comer?". Agora, se esa persoa non pasa nunca, non vai comer a tua casa jamás. se quedou, que viñera antes. Bueno, aí pon crear invitacións e poñerlle o sello, preparadas para enviar. Vamos a ver, en Galicia, un país que eu tiña por normal, empezáronse a facer baby showers. Entonces, estamos a nada de que che chegue por correo unha invitación para a festa da aldea. Si mandades unha invitación para unha festa, por favor, que a hora de empezar sea a hora da misa. Non me seades, non poñer a hora de chegada a hora do vermú. Hai que poñer a hora da misa, aunque non se Efectivamente. vai. Esa é a hora Ese de que empezan as festas. é a tradición, e punto. E hai que ir á misa. Non hai que Bueno, entrar, non hai que entrar, hai que ir para ver quen estaba e ver quen quen foi. tá, quen non tá, quen leva o santo. Porque depois chegamos á comida, quen levou o santo este ano? Cri, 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 cri. Tía, que verás, a abuela que non baixou hasta a festa non se entera das cousas. Hai que facer Claro. servicio público, ir á misa a ver todo o que hai para despois contarlle ás abuelas, coño. Solo pensades en vós e en chupar vermús e comer cacahuetes. Vamos ca seguinte, non? É que hai que decidir o menú. Elegir un Mm. menú é super fácil e super difícil á vez. O menú en Galicia consiste en todo. Entón non hai nada que decidir porque lles vale todo. O normal é que en Galicia haxa tantos platos como convidados. Efectivamente. Porque se hai 35 convidados, vai haber 35 platos, un ao gusto de cada convidado. Que a un lle gusta o cabrito, pero sin arroz, pois faiselle cabrito sin arroz, outro con patacas, outro con lechuga, e outro faiselle un puré de verduras, e outro unha lasaña, e outro unha empanada de choco. E cando acabas de facer todo eso, frítense unhas pechugas de pollo e as patacas fritas por nenos. Porque Sí, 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 sí. Entón, temos o menú. O menú que está clarísimo. o menú está super claro. Mais 36 postres. No, home, claro. Porque cada un dos Porque se hai 35 claro, se hai 35 invitados, hai o da casa e o que trae cada invitado. Carai. Que ninguén dixo, a ver si mellor vai ser levar unha botella de viño ou algo de comer, un entrante. No, todo o mundo leva No. postre. E sábese, e díselle á organizadora, e a organizadora o día antes di: "Eu vou facer un cake por si non traen nada". Sí. E o rollo é ese, que dá igual a época do ano que sea, sempre hai rosca. Sí, que digo eu, donde a compran? Que despois na vexo para vender. Outra cousa que é importante para facer en Acción de Gracias. Facer un centro de mesa para a mesa. Claro, non vai ser Tamén. un centro de mesa pa o coche. Aquí o centro de mesa eu creo que sería os ceniceros pos pitillos e as botellas de licor café que se poñen ao final da comida. Pois Efectivamente. ese é o meu centro de mesa. Ese é o centro de mesa. É que o centro de mesa realmente é eso. Primeiro as botellas de viño, que suelen ser, que dirías ti, blanco e tinto? No, albariño, godello, ten que haber como 3 tipos de blanco, Rioja, Barrantes, e pois o abuelo que toma da xerra da casa. Claro. Porque non, É que lle obliga a todos os convidados a probalo, que é como, está bo, xa non tedes corpo. Bueno, o seguinte punto. Tamén gústame a que di, prepare grocery list. Que me parece, o sea, non é isto, pero fai moita gracia que sea como, pon unha lista de groserías. Gustaríame moitísimo que fora eso, sabes? E que sería unha lista de groserías? Sería unha lista de todos os temas que vas a sacar de conversación para falar con cada persona que lle cabré moitísimo. Por exemplo, que tes un cuñado de Ciudadanos, rajar de Albert Rivera. Ou de Cataluña. Que o abuelo lle gusta moito, imagínate, Casado, pois dicir viva Venezuela. Son pequenos detalles que vas cabreando un a un e fai que a cea sea superinteresante. Súper, súper. E aparte, según vai baixando o centro de mesa, vai se poñendo máis interesante. Só hai que prender a mecha. Claro. Despois xa
E se falla todo e non consigues que se prenda a mecha, este ano o Barça está moi ben, ten bo equipo. Vale, seguimos logo. A 7. Limpa e pásalle o ferro ao mantel. Unha cousa que trae moi loca tamén a xente aquí en Galicia, que o mantel non estea limpo. Que merda, eu creo que un mantel se pode usar 15 ou 25 veces e non pasa nada, non? Eu creo que se compras un mantel cun estampado sufrido que di miña nai, botas todas as festas e nin días entera. Que sea así en tonos borgoña, en tonos viño tinto, e tira para alante, venga. Decide o place setting. Eu quero que iso sea decidir o sitio onde Sí, sentarse. hai que empezar a O sea, entender. é que a mí dame igual o inglés. Eu na miña cabeza monto as miñas películas Sí, e sí, quero sí. que nunha lista de cousas que hai que facer sea elegir o sitio onde sentarse. Por qué? Porque aí é onde se sabe todo. O sitio é un sitio fijo, en todas as casas hai un sitio fijo. Ti non podes chegar a unha casa allea e sentarte donde che dá a gana. Cando che din, séntate onde queiras. Non, non, non. Nunca me Error. deis eso, nunca. Aí empeza unha cuenta atrás e unha música de tensión para ver que decides. Claro. Porque sénteste onde te sentes vai parecer mal a alguén. Porque vai ser o sitio de alguén. Entón, se lle colles o sitio a un dos patróns, Fatal. porque normalmente póñense de cara á televisión para vela ben, que non son tontos, que están pagando eles a televisión e a comida. Non van estar de espaldas á tele para non ver o xogo. É moi importante onde te sentas porque tens que aturar toda a comida. Ou... Entón, claro, un error de cálculo ao sentarte e la jodiste. Entonces, por eso E que ver, que sempre en creo. Galicia moitas veces ese non é o problema, porque berramos todos tanto que dá igual que haxa unha mesa de 7 metros, vas a escoitalo do outro punto fijo, entón, pero bueno, mellor escoitalo máis baixo. Sí. Vamos a ver, o que non pode ser é que todos fagamos a técnica de voume quedar de pé a ver como se senta a xente e como queden sentados séntome de outra maneira. Non, en plan, vale, vamos a esperar todos que se sente o cuñado e sentámonos nós na outra punta. Xa, pero que todos estamos facendo esa maniobra. E despois ves a un pobre señor sentado nas mesa. Ai, a sentarse, joder. Eu iría, collería o plato e iría para fora para unha banqueta. Non vou meter un follón. Veña, seguimos. Make a bar list. A ver si paramos ca bobada. Eu o que non pode ser é que vai a ter que traer Bifitter, Larios, Larios Rose, Larios 12, hai no que eu bebo Cacique, hai no que eu bebo Barceló, hai no que eu bebo Brugal, hai... Che! Separou a movida. Bacardi blanco, Larios e JB. Eso é o que hai. Punto. Esos son Cuba Libres. O resto son merdadas, que andades co pico moi fino, que parece que non vivistes unha guerra e unha pandemia. Hombre, ya. Que para facer unha festa necesitas tes que ter pa un puff, parece que tes que ter a... E ti estás falando xa das bebidas, pero xa si te metes aos gin tonics e ás tónicas de colores que hai agora, tónica de cereza, tónica de fresa, tónica de limón, tónica de limón. Que xa me che di, ai, eu agora estou tomando o Cuba Libre con unha tónica de cardamomo, non sabes o que é o cardamomo, Moncho, non sabes o que é, están xa metendo doblada, están pagando 3 euros pola tónica e non sabes a que sabe. Seguimos. Ali preparan o pavo. O pavo. Xa dixemos que aquí Aquí, non fai falta preparar o pavo porque hai 53 comidas máis. pero si de preparar un bocapón de Vilalba. Pero non me preparar pavo, que é insípido de todo. Mandade un capón de Vilalba. Tamén di de comprar velas. Bueno, Isto non o traer para Galicia. Vale, isto, recordemos, isto é acción de gracias en Estados Unidos, hai cosas que hai que traer, hai cosas que non. O de traer velas, non traíades velas a Galicia, por favor. Porque se nas festas, cualcol que se consume, traedes velas, acaban incendio todo. Acabamos todo. vale, seguinte. Sería crear unha playlist de música. Uf. Uf. A mí Donde iso te parece un metes? follón. A mí Donde iso te parece un... metes? Eu opino que, en vez de facer unha playlist, poñas a Radio Galega, que lle gusta a Radio Galega Música, non lle vai a gustar a ninguén e quedamos todos sin igualdad. Porque en Galicia é imposible facer unha playlist que lle guste a todo o mundo. En caso de que fagas unha playlist de música, sempre que queres animar unha festa, te lo voy a partir del combo dominicano. Eso triunfa sempre. Eso levantou a Lázaro. Sí. Ese é o tip do día. Eso pon contento hasta Salvador Sobral. Seguinte. Aquí esta lista o que di é que despois aos invitados lle tes que dar como un regalito igual que nas bodas.
Que bueno, sí, é verdad, sí que se fai. Mira, estou non dicindo, estou me dando conta, sí que se fai. Ah, sí? Todo o mundo que vai comer a unha casa, despois leva ovos. Que me parece moito máis útil que o chavero de merda que che dan nas bodas. Dame Sí. unha ducia de ovos e eu, maganudo. Esta conversación dase en todas as casas de Galicia, cada vez que hai unha festa, acaba a festa, van marchar, leva uns cachos do postre, que mira todos os que hai, e non nos imos comer. E entonces aí a señora saca o seu as e dille: "No, non o podo levar, que o como". Aquí di que no defeito que tes que facer unha postalita con menú, se é necesario, pois sí, aquí é necesario. Porque sempre hai en todas estas comidas en Galicia, en plan, sempre hai a pregunta de: "E que hai despois?". Porque así sabes se sigues comendo ou non. Entón, moi útil, sí señor, Sí. moi útil, moi inteligente isto, que cando vas á festa do pueblo, ou Navidad, ou que sexa, ou se se fai Acción de Gracias en Galicia, teñes unha listita como nas bodas, entrante, primeiro, segundo, lista de viños, postres. Paréceme superútil. Así como antes dixemos que o das velas non o traer, isto por favor traédeo. Que veña xa, porque ademais hai un, non sei como dicilo, o fillo da casa ao mellor si sabe o que hai de comer e bota toda a comida trapichando en plan: "Ah, non comas tanto que despois vai haber non sei que". "Ah, pero e hai bueno, eu só che digo que non". Ese trapicheo de mierda de tengo Sí. tengo información, amigos, tengo información. Sí, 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 sí. Cálmate, moncho, Además cálmate. di un baixo en plan, non se pode saber. Non se puede saber. O número 21 di que compres cacharros para as obras, o sea, que leves tupper. Moi ben pensado. Que despois repártelos e está a xente comendo na oficina o luns, langostino asado, apestando todos os compañeiros. E está ben, porque non se tira comida e aparte jodes aos demais, o sea, matas Che, 2 en 1. Que pon aquí no 22? limpia o que limpies os panties, o sea, que lave as bragas. Non sei o que é, clean pantry ritual for extra food, eh, Máis ves moita comida, si. non entendo de extra food, o sea, na Galicia xa non hai extra, xa hai toda. Ai, bueno, é 25, un clásico, Dios mío. Limpia os baños dos invitados e compra toallas novas. Ole, Que galego é iso. que galego é iso. Ter unha festa, limpar os baños, comprar toallas novas, fregar as ventanas, limpar, pintar, darlle unha man de pintura ao teito. Increíble. Que che di túa nai: "Recolle a habitación", e ti: "Pero onde imos comer?". "Vamos meter a min na habitación", me cago en Pois aquí vos deixamos hoxe estas recomendacións para facer o Día de Acción de Gracias en Galicia, que nós o que recomendamos é que en vez de dar as gracias, mandedes á merda á xente, entón que sea o día de acción de acción de gracias. merda, acción de mandar á merda. Acción de merda, acción de mandar á merda, como lle chamamos? Acción de merda Vale. está ben, acción de merda me gusta. Acción de merda. Entón xa sabedes, sábado que ven, acción de merda. Convidar a todo o mundo a comer, a pasar ben e a dicirlles todo o que queredes mandar á merda, non? Perfecto, non le pongo un pero. Perfecto. Así que nada, por min xa estaría. Chausillis. Besiñis.